O presidente da Xunta de Galicia e o conselleiro da Sanidade presentaron esta mañá o plan sectorial e o anteproxecto do Gran Montecelo, un gran investimento que deberá de estar en licitación no primeiro trimestre do 2019. Feijóo sinalou que esta obra forma parte dun dos 8 grandes compromisos da Xunta de Galicia coa cidade de Pontevedra. O Gran Montecelo será, segundo palabras do presidente, o hospital de referencia para a provincia durante os vindeiros 50 anos e a principal característica que busca é que sexa un hospital máis humano. Máis humano porque participaron profesionais na súa elaboración, máis humano porque escoitamos máis de 2.400 enquisas, e máis humano porque ademais vai a ter espacios acolledores en zonas especialmente sensibles, ben porque os pacientes están moito tempo nelas, ou ben porque os pacientes requiren uns cuidados especiais, ou ben porque os pacientes son os cativos, é dicir, as zonas pediátricas. Un hospital máis humano, máis completo e máis amplo. Esas serán as características que terá este centro, que a súa vez contará cun 92% máis de boxes en urxencias, un 57% máis de habitacións individuais e un total de 720 camas. Pero vamos a pasar de 600 camas sumadas o provincial e o Montecelo a 720 camas, é dicir, 120 camas máis. 120 camas máis e un hospital comarcal máis. Por tanto, vamos a construir, sin ninguna dúbida, a duplicar a superficie e vamos a meterlle un hospital comarcal máis ao Gran Montecelo. E, por último, 49% máis de postos no hospital de día, que pasan de 109 a 162. O alcalde de Pontevedra, que tamén estivo presente no acto e o que o presidente agradeceu a súa colaboración, dixo que unha das principais novidades do día de hoxe foi o anuncio dun parking elevado. Non sabemos de momento como se financiará. En principio, o que estaba previsto era facer un aparcamento que era para personal sanitario e logo xa veríamos como facíamos o tema do aparcamento exterior ou se buscaban algunhas parcelas, se facía algún tipo de proxecto. Bueno, e isto é unha variación respecto ás previsións, é a única variación que hai respecto ás previsións iniciais. E outra das claves da xornada tamén estivo no transporte metropolitano, o que fixo referencia ao conselleiro de Sanidade para dar servizo aos 38 concellos que teñen o Gran Montecelo como hospital de referencia. Bueno, a ver, o bus urbano xa hai, outra cousa que xa clientes, quer dizer que me entendes, supoño que se concentras toda a actividade hospitalaria aí, ese bus terá que ter unha frecuencia maior, pero eso forma parte dunha línea concedida pola Xunta, non é un bus urbano. Bueno, o Concello podemos falar o que queiramos, pero o problema de Montecelo é que habrá que poñerlle unhas paradas decentes, unha frecuencia normal e se incluirá dentro dese transporte metropolitano que se quere poñer, pero nós non temos ningunha línea de bus urbano aí, eso é unha línea concedida pola Xunta. Un Gran Montecelo que contará cun investimento de 100 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia e de 25 millóns máis destinados á reforma do edificio antigo. O presidente comprometeuse nesta xornada a ter licitada a obra no primeiro trimestre do vindeiro ano e dixo que con este hospital se cumprirá un dos obxectivos da Xunta de Galicia, dar un bo servizo á cidadanía.